Bos días de novo, os heroicos superviventes. Seguimos, os heroicos superviventes a gaita, o bo tempo, en fin. Seguimos coa sesión, despois da palestra do doutor Soutelo. É para min un placer presentar o doutor Emilio Insua. Emilio Insua, que estudou, se non estou equivocado, filoloxía galega, doutorouse xa hai uns anos cunha tese sobre Antón Villarponte, tese que en parte, polo menos, foi publicada. A parte disto, o doutor Insua é autor de diversos traballos relacionados sobre todo con esta primeira fase formativa do galeguismo político, do nacionalismo galego, ou do galeguismo na súa fase nacionalista, que son as Irmandades da Fala. Podo citar, entre algúns dos últimos traballos, unha revisión e un traballo erudito, moi ben documentado, moi útil, precisamente sobre esa historia das Irmandades da Fala, co subsiguiente título de A Nosa Terra Nosa. E, aparte diso, pois tamén ten publicado, ás veces en coautoría, diversos traballos sobre historia de Viveiro e sobre digamos, o ambiente político-intelectual da época, non só dos Villarpontes, non tamén de outros persoeiros. Por iso pensamos que era, sen dúbida, a persoa idónea para falarnos do tema do que nos vai falar, que é precisamente a pegada cubana nas Irmandades da Fala. Tanto, doutor Insua, cando vostede queira. Moi ben, pois moitas grazas ao profesor Núñez Seixas, moitas grazas tamén a vostedes pola súa presencia e ao Consello da Cultura por un convite pois que me honra por un lado e que tamén me coloca no reto intelectual sempre agradecido de volver a visitar a documentación e a bibliografía e as percepcións e conclusións que un vai tirando durante as súas investigacións deste aspecto tan importante da nosa historia comunal, non? Que é a emigración a Cuba en particular e a pegada que esta emigración deixa no país e, máis particularmente, nas Irmandades da Fala como entidade con un proxecto de país. Disfrutei moito das dúas palestras anteriores, tanto da profesor Villares como do profesor Raúl Soutelo. Pareceronme moi lúcidas, moi interesantes, e a ver se non baixo eu o listón do seu interese. Dimensionando e comparando as respostas que as comunidades emigradas irlandesa e galega deron históricamente aos apelos dos seus respectivos movimentos de reivindicación nacional, o profesor Núñez Seixas, no libro de 2016, chegou á seguinte conclusión que compartimos. A resposta dos tecidos societarios irlandeses e galegos en América fronte ás apelacións á axuda emanadas dende Eire e Galiza foi moi diferente. Foi masiva e decisiva nun caso, máis modesta e circunscrita no outro. Con todo e con isto, resultaría imposível comprender os procesos de desenvolvemento e de maduración do movimento galeguista en xeral e das Irmandades da Fala en particular, sen termos en conta neles o acervo de experiencias, proxectos, debates, ideas, iniciativas, unhas exitosas, outras non tanto, procedentes dun sector da colonia galega emigrada, nomeadamente en Cuba, en Argentina e en Uruguai, aínda que non só. Compre traer a colación o escrito polo profesor Axeitos a este respecto, cando di a emigración galega non é, como adoita verse na nosa tradición conservadora, unha forma apacible de nostalgia, que se reflite como unha especie de doenza psicolóxica. Foi moito máis, porque de seguida se estableceu entre o discurso nacionalista elaborado en Galicia, a afirmación e pertenza a unha terra, a unha lingua e a un pobo que comparte unha experiencia histórica común, e a emigración en América, soidade e extrañamento dese espacio común e compartido, unha relación de consecuencias inesperadas. Que os resultados poidan avaliarse hoxe xa con certa perspectiva histórica como relativamente magros, non empece ter que consideralos parte imprescindível do acervo do movimento nacionalista e mesmo ver nalgúns casos neles alabancas útiles ou puntos de apoio imprescindíveis para posteriores experiencias e progresións. As remesas materiais e inmateriais da Galicia de Alenmar xogaron, claro que sí, un papel relevante no período de preguerra para o galeguismo, que non pode explicarse cabalmente sen elas.
A emigración resultou así un ámbito, podíamos decir, privilexiado para a forxa de líderes e referentes da colectividade, para a toma de consciencia social ou nacional, incluída a propia reflexión sobre o fenómeno migratorio, fose para deostalo como un mal ou para louvalo como un maná, e xa vimos nas anteriores palestras que iso foi un dos grandes temas de debate na sociedade galega nesa época, tamén para exercer a matinación crítica sobre o futuro comunal e incluso para adquirir experiencia societaria e organizativa publicística que despois repercutiu aquí. Na emigración tamén se teceron círculos de relación e amizade persoal, círculos de socialización, de ideoloxización, que máis tarde ou máis cedo acabaron tamén influindo na Galicia territorial con parámetros de acción tanto individual como colectiva. Por se non abondase, na outra banda do Atlántico xestáronse, como é ben sabido, pezas fundamentais do entramado simbólico para a afirmación e o reforzo da identidade nacional, como ben explicou antes o profesor Villares. Segmentos da colonia emigrada constituíron unha nada desprezável fonte de financiamento para moitas iniciativas de diversa índole levadas a cabo no país e significaron, por descontado, un público de relativo peso para coller e difundir a produción cultural, xornalística, libresca, musical que se fixo no propio país, case sempre no medio de innúmeras dificultades, como testemunha a trayectoria do impresor Ángel Casal, sen irmos máis lonxe. Coidamos que as dimensións cuantitativas destes fenómenos importan no fondo menos que as cualitativas, por acaso decisivas, o que xustificaría de seu que sigamos emprestándolle atención e reflexión. Por iso, imos intentar dar conta da pegada que Cuba, como ámbito xeográfico político e como espazo de asentamento dunha parte importante da diáspora galega no período de preguerra, deixou no debir das irmandades. A primeira das reflexións que quería compartir con vostedes é que o nacionalismo galego que representan as irmandades da fala non empezou de cero, había unha experiencia ou unha bagaxe previa acumulada, que é o movimento regionalista de finais do século XIX, liderado basicamente pola figura extraordinaria de Manuel Murguía, e nese sentido non pode resultar extraño que cando as irmandades se poñen en marcha, cando se xestan e finalmente se comezan a constituir a partir de maio de 1916, haxa un segmento máis ou menos pequeno ou máis ou menos amplo, depende do que queiramos ver, o vaso medio cheo ou o vaso medio baleiro, nas comunidades emigradas que vai por a orella, que vai por atención nesta nova entidade. Ese regionalismo galego de finais do XIX tivo realmente influencia, tivo impacto na colonia emigrante. Hai moitas iniciativas que se poden referenciar a él, non? Desde a publicación da resposta de Murguía a Sánchez Moguel nese folleto El regionalismo gallego, a publicación de Follas Novas, como foi aludido aquí, a posta en marcha dunha asociación protectora e iniciadora da Academia Galega que se constitúe finalmente por volta de 1905-1906, a aparición de órganos de prensa como el Eco de Galicia de Baldo Álvarez Cinsua, é dicir, que hai todo un tecido de iniciativas, de referentes, de publicacións, de activismo cívico e identitario que desemboca de alguma maneira no plano simbólico pois na divulgación popular da bandeira galega ideada por Murguía, a franxa celeste, que hoxe é símbolo oficial do país, e tamén no himno, con letra de Pondal e música de Pascual Veiga. Foron os emigrados os que solemnizaron os seus actos co cántico solemne desta peza e os que, de alguma maneira, ensinaron aos galegos daqui, aos galegos do continente europeo, a adoptaren esa peza como himno e cantala con ese significado. Chané, Fontenla Leal e outros forman parte deste humus que vai alimentar nun primeiro momento a propia xénese das Irmandades da Fala. De todas maneiras, ao regionalismo galego finisecular e ás Irmandades da Fala, unha vez constituídas,
custoulles moito, e mesmo poderíamos dicir que fracasaron en liñas xerais, no seu intento de captar, de gañar para a súa causa e para o seu proxecto ideolóxico e político e cultural, boa parte das elites, todo moderadas ou todo humildes que queiramos, pero elites, ao fin e ao cabo, dentro da comunidade galega emigrante, que ocuparon, diríamos, os postos referenciais tanto nos centros galegos como nas sociedades de instrucción, como nas microsociedades parroquiais, locais, mesmo comarcais, que inzaron, no caso concreto de Cuba, pois, basicamente no período das dúas primeiras décadas do século XX. Non foi porque non o intentasen, a través, sobre todo, da acción publicística e das redes de relacionamento persoal. Pero é verdade que a maior parte das dirixencias da comunidade galega emigrante en Cuba permaneceron, diríamos, ancoradas ideolóxicamente nos esteos, diríamos, do statu quo político español da restauración borbónica, cos seus ingredientes de monarquía, turnismo caciquil, liberal, conservador, peso do elemento relixioso con todos os valores engadidos, etc., etc., e que contemplaron con certa suspicacia e mesmo despois con aberta hostilidade estas propagandas, vamos decir, novidosas, que traían consigo as Irmandades da Fala, demandando autonomía ou a cooficialidade do galego co castelán ou outras reivindicacións. Tamén é para reflexionar como viviu a comunidade galega emigrada en Cuba o 98, porque eu creo que se ten pouco reflexionado este aspecto tan interesante. Podíamos decir, a risco de simplificar en exceso e polo tanto trabucar e mistificar as cousas, pero podíamos decir que a guerra hispano-norteamericana do 98, que enlaza ou empata coa propia guerra, diríamos, de liberación nacional, de independencia, que poñen en marcha Martí, Maceo, Gómez, etc., pois provocou unha involución en termos políticos e ideolóxicos dentro da colonia galega. Fixo que reagromasen ou que rebrotasen nela as pulsións máis unitaristas, centralistas, españolistas, si vale o concepto, no seu seo, non? Un ramalazo militarista moi forte que vai levar a xustificar esas medidas absolutamente aberrantes do general Bayler, da concentración, ou os discursos patrioteristas nas Cortes do Estado español, de Cánovas, de Sagasta, falando de hasta la última peseta e hasta la última gota de sangre. Eso vai ter un apoio, diríamos, moi sólido dentro da comunidade emigrante, e a proba, para min, é unha anécdota, pero é significativa, de que mesmo ese sector que nos anos previos erguera o facho do movimento regional galego, regionalista, reivindicando a lingua, reivindicando a identidade, etc., que podría estar representado moi ben por el Eco de Galicia de Baldo Álvarez Insua, mesmo ese sector vai promover iniciativas como unha cuestación que encabeza Baldo Álvarez Insua nun chamado Comité Cubano para apoio ao glorioso exército, unha cousa así, un nome moi rembombante e moi significativo, vai sufragar co diñeiro dos emigrantes galegos en Cuba no ano 97 unha adquisición dun barco de guerra. O cal dá a medida de ata que punto o regionalismo galego foi, diríamos, abaneado, barrido, descolocado por este conflito. É verdade, como contou Neira Vilas, que houve moitos galegos humildes, traballadores da zafra, que se uniron á causa Mambí, seguramente por escapar do autoritarismo e do maltrato que recibían nas propias filas do exército español. Pero, ao lado desta constatación, que efectivamente houve galegos que contribuíron, que loitaron pola independencia de Cuba, pois eu creo que non é honesto obviar que o 98 causou, diríamos, un evidente trastorno no grau de implantación, de coherencia e de mensaxe, diríamos, discursiva eficaz do regionalismo galego. Tampouco se reflexiona moito sobre o resultado desta guerra, que consecuencias puido ter a nivel ideolóxico sobre unha comunidade como a galega emigrada. E digo porque o desenlace da guerra de Cuba, da guerra do 98, é que Cuba queda
con unha pseudo-soberanía, non? Queda tutelada, colonizada, se queremos, polos Estados Unidos de Norteamérica. E elevar ou erguer a bandeira dun movimento nacionalista, como van facer as Irmandades, para predicar a idea fundamental de que un pobo debe rexerse por si propio, cando a comunidade galega de Cuba acaba de experimentar que mesmo facendo unha guerra armada é posible que esa independencia non sexa máis que aparente, que non toda a independencia é independencia, pois puido tamén, de alguma maneira, vacinar a unha parte da comunidade sobre, diríamos, as estreitas marxes de viabilidade que podía ter embarcarse nun proxecto de tipo soberanista, nacionalista, mesmo arredista, independentista, cando acababan de ter constatación na propia Cuba de que eso non era a panacea, non era automáticamente a resolución de todos os problemas. En todo caso, é constatable que unha boa parte das dirixencias das Irmandades da Fala, de algunhas figuras fundamentais na súa xénese e desenvolvemento, teñen un pasado, teñen unha prehistoria como emigrantes. É un feito que non se pode soslayar á hora de falarmos das Irmandades. Voume centrar ou vou referir únicamente a algúns casos. Poderíamos ir alén destes que son así os máis coñecidos e atopar bastantes máis na base militante das Irmandades, por dicirlo así. Está o caso de Manuel Ugris Freire, está o caso de Ricardo Carballal Lafourcade, está o caso de Antón Villarponte, está o caso de Roberto Blanco Torres, está Ramón Cabanillas e está Xosé Lestamés. Todos eles son figuras que nun momento ou noutro na historia da intestina das Irmandades da Fala xogan un papel fundamental ou ben a nivel teorizador ou ben a nivel de proxección pública a través do verso, a través da prensa, a través dos mítins, do discurso que van elaborando as Irmandades, e todos eles efectivamente pasaron por Cuba. E en Cuba viviron e actuaron de xeito que a experiencia que acumularon no seu período cubano, nos casos máis longo, noutros máis breve, vai ter, diríamos, repercusión directa e innegável na súa decisión, no seu compromiso coas Irmandades da Fala. O caso de Ugris seguramente é o máis precoz, porque na propia Cuba, na propia Habana, el xa participa de cheo en iniciativas que podíamos homologar 100% co tipo de iniciativas e actividades reivindicativas das Irmandades. Poño por caso editar prensa monolingüe en galego, que é o caso da Gaita Gallega, con Armada Teixeiro, ou mesmo participar en boicots de pezas teatrais cubanas onde se denigraba a figura dos galegos. Isto fixeron as Irmandades da Fala no ano 21 coa obra Cristóbalón de Linares Rivas na propia Coruña. Co propio Ugris presente no boicot, igual que boicoteara no Teatro Tacón e noutros coliseos da Habana esas obras onde a figura do galego era escarnecida, non? Denigrada. Está tamén Ricardo Carballal Lafourcade, que en Cuba pon en marcha unha revista chamada Suevia no ano 10, agrarista e galeguista ou protonacionalista, e que se incorpora á Irmandade da Coruña e vai formar parte do Consello de Redacción do xornal El Noroeste na Coruña cando o compra o catalanismo político na súa alianza coas Irmandades para as eleccións de febreiro do ano 18, a Lliga de Cambó e as Irmandades que presidía nese momento Rodrigo Sanz. Antón Villarponte, como é ben sabido, ten unha etapa cubana, unha etapa sobre a que temos feito algúns traballos e que nos dá unha resultante un pouco contradictoria e un pouco complexa, porque ao lado de feitos e manifestacións de un decidido galeguismo, como a posta en marcha da revista Alma Gallega, ou a galeguización do repertorio do cadro de declamación Rosalía de Castro, dentro do Centro Galego da Habana, Antón Villarponte tamén participa nunha polémica na vida gallega de Jaime Solá, defendendo a idea de que a bandeira galega non tiña por que aparecer na mancheta da revista frente á opinión dos máis conspicuos regionalistas galegos nesa época na Habana, como Cerdeira, Mercedes Vieito Bouza e outros, que defendían a capa e a espada que unha revista galega tiña que facer orgullosa exhibición dese símbolo, diríamos, identitario nacional. Tamén é moi destacable de Antón Villarponte un tímido achegamento na Habana ao agrarismo, ao movimento agrario, por volta da matanza do Seira,
do impacto da conmoción que na comunidade emigrante en Cuba supuxo este episodio tráxico e na creación dun comité que fai actos multitudinarios, que elabora un manifesto, etc. E, curiosamente, o desencontro que se produce entre Antón Villarponte a nivel particular con moitos dos promotores deste agrarismo que despois engarza coa visita de Rodal e coa visita do propio Basilio Álvarez, co agrarismo basilista, o abolicionismo, logo, esta falta de entendimento, este mal feeling que se produce aí, vai ter moitas consecuencias a posteriori na falta, diríamos, de conexión, que explicou moi ben Raúl antes, o profesor Raúl, entre agrarismo e nacionalismo a nivel micro, a nivel de parroquia, a nivel de localidades, a nivel, diríamos, non de elites, senón de base. Outro importante irmandiño que se forxou en Cuba é Roberto Blanco Torres, tiña 15 anos nada máis cando chegou á illa, tiña varios irmáns para acollelo, e abrazou aí rapidamente a vocación xornalística, o credo agrario redencionista e un galeguismo xa protonacionalista, pero, sobre todo, foi seguramente un dos primeiros publicistas galegos que puxo o dedo na chaga e custoulle, tuvolle consecuencias, claro, da actitude que el xulgaba pancista, indolente, caciquil, das elites do centro galego habaneiro. E a súa revista La Alborada, primeiro, onde acuña o pseudónimo, o acrónimo de Fray Roblanto, e La Tierra Gallega, despois, do que só dá saído 5 números, son boa proba de como este intelectual, de quen alguén escribiu que profesaba, diríamos, unha especie de hipertensión cívica, non? É o título do libro de Blanco Valdés sobre el, pois foi dos primeiros en desnudar, en expir a incoherencia, desde o punto de vista, claro, do nacionalismo das irmandades, destas dirixencias galegas dos centros galegos, non? E das sociedades de instrucción. Tamén Cabanillas é outro irmandiño forxado na Cuba de 1910 a 1915, especialmente na Cuba da movilización agrarista anticaciquil, pero tamén na Cuba do protonacionalismo de Fontaine Leal, que é quen empurra definitivamente a Cabanillas a se converter nun poeta monolingüe en galego, a ser un novo Curros, como dixo Basilio Álvarez. E, por último, Xosé Lestamés, unha figura, creo eu, moi esquecida, obxecto de moi pouca atención, e que representaría por si mesmo un caso a estudar, aunque só fose polo percorrido biográfico e ideolóxico que fai, que podría, de alguma maneira, sintetizar un ideal, un ideal implícito nas propagandas das irmandades. É un meniño labrego da aldea de Eirís de Arriba en Oza dos Ríos, que sai de Galiza pobre e analfabeto, que traballa duramente nos enxeños azucrareiros de Cuba e vive en experiencia propia, en carne propia, pois o maltrato, o menosprezo, a convivencia coa xente de color, coa xente negra, neses enxeños, que se forma de maneira autodidacta nas distintas entidades nas que participa dentro da colonia, que desperta, diríamos, para a vocación literaria e publicística e que, ao longo de toda a súa traxectoria, ata a súa morte temperá nos anos 30, 1930, quero recordar, aquí no sanatorio de Puentes Castro, ali no campus, este home vai ter unha, diríamos, unha teima moi justificada de abordar na súa articulística cuestións relacionadas coa emigración, coa cultura galega na emigración e co propio desenvolvimento das irmandades da fala. De maneira que me parece que nas revistas e nos xornais da época durme moito material saído da pluma de Lestamés que deberíamos, as persoas interesadas en reconstruir da maneira máis exacta e exhaustiva este período e este fenómeno da emigración e da repercusión da emigración, deberíamos revisitar, porque eu creo que nos vai abrir novas perspectivas e novos datos, novas análises. Bueno,
Con estes antecedentes non é de extrañar que cando a nosa terra, o voceiro das Irmandades, se pon en marcha, se subtitule Ideario da Irmandade da Fala en Galicia e nas colonias gallegas de América e de Portugal. Tamén non é de extrañar que unha parte dos asinantes deste novo xornal das Irmandades resida en Cuba ou resida en Argentina ou resida en Uruguai. Tamén non é de extrañar que en boa parte da prensa galega de Cuba aparezan colaboracións dos principais bultos das Irmandades da Fala. E tampouco é de extrañar que nunha parte desa prensa algúns galegos emigrantes que xa escribían antes e que xa se achegaran ao regionalismo antes dean, diríamos, un paso, se aproximen a ver que é isto que chega, non? Chegan novas que están nacendo en Galicia a ver que é isto das Irmandades. Casos como os de Mercedes Vieito, como o de Constantino Horta, etcétera. O folleto Nacionalismo Gallego de Antón Villar Ponte, que se publica no ano 16, recopilando os traballos de Antón na Voz de Galicia entre o ano 12 e o ano 14, sobre todo, de reflexión sobre o estado de Galicia, o estado da lingua, etcétera, etcétera, van ter acollida aquí, na emigración, en Cuba. Non van faltar adhesións entusiastas, a que expresa Constantino Horta, a que expresa Martínez Quelle en Labor Gallega, a que expresa Mercedes Vieito Bouza na revista Galicia da Habana, e o ámbito de sociabilidade onde se vai producir un primeiro diálogo ao principio cordial e paulatinamente cada vez máis agre e finalmente se produce a ruptura entre regionalismo e nacionalismo, entre os sectores, diríamos, que procedían do regionalismo e os que van dar o paso adiante e sumárense a ese novo credo que traen consigo as Irmandades, e a asociación protectora, iniciadora e protectora da Academia Galega. Para entender que fose aí onde regionalistas e nacionalistas primeiro conviven baixo un ideal común, unha certa sintonía plena, e pouco a pouco se vai producindo, diríamos, unha decantación que vai deixar un foxo aberto entre uns e outros, ten que ver, claro, co papel que xoga Murguía e coa relación de Murguía con Antón Villar Ponte. O tempo é limitado e daría para contar moitas cousas, pero resumindo moito, cando a Academia Galega nace, o apoio da emigración é imprescindible. O apoio financiero, pero tamén o apoio moral, chamemos, de legitimación da institución como tal. Murguía e o seu grupo de colaboradores máis estreitos crea unha entidade onde o perfil dos numerarios, dos académicos, é claramente filo-regionalista. Non hai figura dentro da primeira Academia Galega que non responda de alguma maneira ou a vínculos persoais con Murguía, ou a simpatías co movimento regionalista, ou a intelectuais que, de alguma maneira, colaboraron coas plataformas do regionalismo impulsado por Murguía. Eso levou a que, en frente a esta academia, se puxesen persoas intelectuais que non compartían nin o regionalismo liberal de Murguía, nin o celtismo como teoría interpretativa do pasado de Galicia. Falamos de Leopoldo Pedreira, de Celso García de la Riega, de José María Reguera Montero e de tantos outros, que, molestos coa cooptación que practicara Murguía cos seus máis inmediatos afíns e coa marxinación que fixo desta outra intelectualidade galega non identificada co regionalismo e non identificada coas teses celtistas, pois montaron, diríamos, unha campaña contra Murguía, unha campaña de desprestixio da academia, moi forte, moi furibunda, que se resume nun folleto, nun opúsculo de Reguera Montero chamado Películas Académicas, e que, en definitiva, cuestionaba todo da Academia Galega. Cuestionaba que tuvese que existir como entidade, cuestionaba os seus fins, cuestionaba os seus membros e cuestionaba incluso o destino do diñeiro, das remesas de diñeiro que mandaban de Cuba para a Academia, deitando, diríamos, acusacións realmente calumniosas contra Murguía. Bueno, Murguía defendeuse desta campaña terrible, moi potente, moi poderosa, e, de alguma maneira, parapetou a Academia. Levantou un muro defensivo. Ese muro defensivo ten dous esteos fundamentais. O primeiro é buscar o patrocinio da monarquía.
E por iso a Academia vai acabar sendo Real Academia Galega. E este feito, que pasa así un pouco desapercibido nas historias da propia entidade, para min ten unha repercusión enorme, porque que un organismo con sede na Coruña de hexemonía republicana nos comezos do século XX, busca o patrocinio da monarquía, é case unha provocación contra os sectores republicanos hexemónicos na Coruña, non? Contra o médico Rodríguez e contra un montón de xente que representaba, diríamos, o aire fresco ideolóxico nun panorama dominado polo clima da restauración, do caciquismo, do turonismo, etc. Pero Murguía sabía que poñéndolle ou antepoñéndolle o título de Real, automáticamente desactivaba certo tipo de hostilidades e de reticencias cara a este organismo, en principio, excesivamente regionalista. E, por outro lado, o que fixo foi introducir na Academia, como numerarios, a moitos individuos de moi boa posición social, política, económica na sociedade coruñesa da época, o Marqués de Ombreiro, o Zores de Prado, Francisco Ponteblanco, etc., que non tiñan feito, nin fixeron despois, absolutamente nada de valor para o desenvolvemento da cultura galega nin para a reivindicación da lingua galega. Ou, dito de outra maneira, Murguía descafeinou a propia Academia Galega para ter, diríamos, elementos que lle servisen de barreira defensiva de sectores sociais, diríamos, da vida social coruñesa, sano, de regionalismo sano e bien entendido. E é por iso que as Irmandades da Fala foron unha emenda á totalidade da Academia Galega. É por iso que Murguía non participou nas Irmandades da Fala. E é por iso que certos artigos e certos parágrafos da articulística de Antón Villarponte e do propio Porteiro Garea, críticos con eses eruditos que conciben Galiza como un planeta morto, etc., teñen un claro destinatario, que son os numerarios que rodean a Murguía na Academia. E a non participación de Murguía nos labores das Irmandades, o non abenzoamento directo de Murguía desta nova entidade, provocou, diríamos, un trauma na comunidade galega emigrada en Cuba. Situou a un segmento bastante activo nun dilema, podíamos decir de broma, tú a quen queres máis, a tua nai ou ao teu pai, non? Porque Murguía era o seu pai ideolóxico, era o referente indiscutible, era o home que puxera en marcha a Academia coa axuda directa deles. E se Murguía non está nas Irmandades, nós que facemos? Quedamos fiéis ao patriarca e ao que significa o patriarca e a ideoloxía regionalista do patriarca, ou vamos un pouquiño alén e abrazamos este novo credo con estes novos referentes de xente xeracionalmente máis nova, Porteiro, Peñanovo, Antón Villarponte, Quintanilla, etc., que non sabemos, diríamos, en que pode acabar isto. E eu creo que debe decirse que no caso concreto de Cuba, non sería o mesmo caso da Argentina, pero no de Cuba, a aposta deses sectores, diríamos, pre-nacionalistas ou proto-nacionalistas foi ficar pola banda do regionalismo e non transitar, e non camiñar, e non abrazar decididamente a causa das Irmandades. E iso explicaría a febleza do nacionalismo galego irmandiño en Cuba, tanto no período en que aínda deu algo de sí, a creación da Xuntanza Nacionalista da Habana, de Tomás Rodríguez Sabio, de Orjales, de Sinesio Fraga, de Xosé Vieito Cerdeira, etc., ano 20, 21, e moito menos, por suposto, cando ese grupo humano se deslavaza, se desfai, diríamos, e queda, diríamos, a bandeira en mans dun personaxe controvertido e peculiar, por dicir un adxetivo neutro, que é Fuco Gómez, o becerreán Fuco Gómez, que é o que, de alguma maneira, queda á frente da bandeira nacionalista da ING en Cuba, crea o Comité Revolucionario Arredista, etc., pero, como dicía outro, pasoulle como decían que pasaba no Portugal de Abril co MRPP, non? Que era tan vanguarda e iba tanto á frente que non levaba pobo niñún detrás. Pois isto sería o mesmo. O Fuco, efectivamente, queda como líder referente do nacionalismo arredista en Cuba, pero prácticamente
reduce as organizacións que promove e as iniciativas nas que participa a sí mesmo. Non pasou igual, insisto, en Argentina, teno contado perfectamente Núñez Seixas no seu libro, na monografía O galeguismo en América, porque aí ese sector nacionalista que promove a revista Terra e que embarca con risco na ING, na delegación da ING, vai ter a capacidade, gracias a figuras como Suárez Picallo e Antón Alonso Ríos, de desembarcar, diríamos, do elitismo, do reducionismo cultural e de outros ismos perigosos para quen quere realmente traballar a liberación nacional do seu país ou do seu povo, e vai entrar de cheo onde estaba a masa emigrante, que era na Federación de Sociedades Galegas de Buenos Aires, para contender duramente co socialismo, para contender duramente con outros sectores organizados da colonia que non compartían nin o regionalismo nin o nacionalismo, pero ao mesmo tempo para dotalo dunha base firme, dunha base popular, dunha base militante real que despois sí repercutía aquí. E o feito simbólico que dá a medida ata que punto en Argentina o nacionalismo si prendeu, si arraigou, si tivo audiencia, público, militancia e repercusión, é que esa comunidade galega de Buenos Aires vai enviar representantes para o proceso estatutario no período republicano. O nacionalismo tamén tuvo un problema gordo en Cuba, tuvo no propio país, pero en Cuba creo que foi de consecuencias nefastas para él, para as irmandades, que foi esta mala relación co agrarismo basilista. Porque eu creo que o agrarismo en Cuba si tivo esa introducción social, ese enchoupe ideolóxico para moitos emigrantes que o convertían nun movimento, diríamos, de masas, ou potencialmente de masas. E a mala relación entre o basilismo agrarista e o nacionalismo villarpontino inicial das irmandades, pois fixo que aí houvese, diríamos, unha especie de cortocircuito que repercutiu negativamente nos dous sectores. No nacionalismo, porque o privou dunha masa potencialmente, diríamos, adherente. E no agrarismo, porque o agrarismo, sin un credo ou sin un proxecto, diríamos, maduro de país, globalizado, que fose alén da reivindicación antiforal ou que fose alén desas milloras moi necesarias, pero moi concretas tamén, moi pragmáticas, de lavadeiros, cemiterios, escolas, etc., pois tamén quedou un pouco preso ou suxeito a vaivéns, a intentos de hexemonización, de maniobrismo de todos os sectores, os reformistas de Zulueta, os socialistas, os anarquistas, etc., etc., Nas asambleas nacionalistas das irmandades a emigración sempre estuvo presente, como tema, como preocupación, como obxecto, diríamos, de propostas de resolución das asambleas. Na Asamblea de Lugo, no ano 18, ocupou un lugar senlleiro o debate sobre esta cuestión e falouse da necesidade de organizar os labregos e os emigrantes para o progreso do pobo. Na segunda asamblea, no ano 19, falouse de xeralizar a propiedade da terra, eliminar barreiras alfandegarias entre España e Portugal e, sobre todo, falouse de protexer os dereitos dos galegos emigrados. Na terceira e na cuarta, porén, o nacionalismo empezou a ensimesmarse, a mirarse o embigo, a discutir, sobre todo e ante todo, de problemas intestinos, de organización, de estrategia, de táctica, e as disensións, os debates, acabaron, diríamos, consumindo casi todas as enerxías e non houbo tempo ou non tuveron vagar para pensar que os problemas que trataran nas asambleas anteriores, a respecto de emigración, me refiro neste caso, seguían en pé. E por último, na quinta asamblea, que é unha asamblea unilateral por parte da ING recén fundada de Vicente Risco, non participa a asamblea a Irmandade Coruñesa, é unha asamblea importante porque é a primeira vez que van demandar a cooficialidade, a igualdade de dereitos das mulleres e tamén unha conclusión que vou citar na súa literalidade, que é impedir canto se poida a emigración. De maneira que a quinta asamblea do nacionalismo, que se celebrou no ano 23 na Coruña, marca, por dicirlo así, con toda a clareza, equivocadamente ou non, unha posición
moi diáfana, diríamos, do nacionalismo a respecto da emigración como un fenómeno, diríamos, negativo para o país. Xa se falou nas anteriores palestras suficientemente, non insisto máis. Tamén houbo un relatorio onte, supoño, que de Iglesias Amorín, falando da traxectoria dos grupos irmandiños en Cuba, co cal tampouco me quero deter. En todo caso, sí que eses grupos, o que intentou montar Xulio Sigüenza no 17, o a Xuntanza Nacionalista do ano 20, o Comité de Fuco Gómez a partir do 21-22, enfrontáronse, contenderon publicisticamente no discurso coas elites do centro galego e coas elites da maior parte das sociedades de instrucción. Hai un poema moi revelador de Blanco Torres que se titula O novo emigrante, Manueliño na Habana, que resume moi ben a visión irónica, satírica, descalificadora que os membros das Irmandades, neste caso Blanco Torres, facía deste novo prototipo de galego emigrante en Cuba, non? Que é o que abandona o país con vaguas nos ollos, pobre, sin nada, e cando chega a Cuba, pois vai coñecendo sol e mulatas, piña e mamei, forma na grei da sociedade, entra no centro con certo ton, baila o danzón na tropical, afina o paso, move a cadeira dunha maneira que xenio dá, e se aparece lle louba ufana a filigrana do seu compás, ponse rufo, tira para diante e di pimpante, chica, que va? O desleigado. Houbo deso. Hai unha... Bueno, Núñez Seixas, por exemplo, estudiou o caso do periódico El Ratón de Vilalba, o caso de algunhas sociedades de instrucción que tuveron un papel moi meritorio. Eu estudei nun momento dado a experiencia de Vivero e Socomarca, unha entidade fundada en Na Habana por Taladriz Catá, por Vicente Otero Cao, por Tomás Ramos Riguera e outros individuos procedentes das terras de Viveiro, e Vivero e Socomarca foi seguramente unha das sociedades de instrucción máis eficaces no labor construtivo e de dotación de escolas pois nos concellos de Río Barba, o actual Vicedo, Muras, Ourol, Cervo, o propio Viveiro. E, de feito, Luís Bello, nas páxinas del Sol, en 1930, tuvo palabras moi louvatorias para esta entidade. Pero, rabuñando un pouquiño na superficie filantrópica e pedagóxica e ben intencionada da Sociedade de Instrucción Vivero e Socomarca, pois un tamén pode atopar, e eu creo que demostrei no traballo que fixen sobre ela, que o publiquei no Heraldo de Vivero, no semanario, que estuvo posta ao servizo dun político da época da Restauración, do Partido Liberal Albista, que despois foi Primo Riverista e finalmente Calvo Sotelista, chamado Soto Reguera. Tanto o periódico Heraldo de Vivero como a Sociedade Vivero e Socomarca eran os peóns que movían o voto e que movimentaban, diríamos, socialmente o caciquismo, o feudo do distrito deste home. E seguramente esta realidade, esta evidencia de que algunhas ou moitas das sociedades de instrucción non deixaban de ser unha pantalla benefactora, filantrópica e pedagóxicamente moi ben intencionada, que agochaba redes de control social, de control político, de exercicio caciquil da política, de enfeudamento dos distritos electorais para os partidos do turno, foi a que levou a que, por exemplo, as Irmandades, por boca de Antón Villarponte e de Ramón Villarponte, que coñecían directamente o caso, porque os dous eran de Viveiro, pero tamén outras voces, como Quintanilla, Peñanovo, etc., fosen, diríamos, bastante escépticos e bastante críticos co papel destas sociedades. Tampouco era ouro todo o que relucía debaixo de tanta filantropía. E vou intentando rematar para darlle o tempo que lle corresponde, que seguramente merece o seguinte relator, comentando que a consunción do movimento nacionalista en Cuba por volta de mediados dos anos 20, cando queda, diríamos, Fuco Gómez de único referente e cando o propio Vicente Risco escribía, como xa se citou aquí, non podemos esperar nada dos de América, etc.,
hai unha faceta ou hai unha vertente que temos que considerar, que é que tres figuras, polo menos, e digo estas tres e seguramente se pode ampliar a nómina, pero tres figuras publicísticas, xornalísticas moi relevantes da Galicia dos anos 20 e 30, Lesta Meis, xa citei, Antón Villarponte e Roberto Blanco Torres, non deixaron nunca, na súa articulística, de reflexionar, tratar, denunciar, comentar novas eventos, iniciativas, actitudes da colonia galega emigrada en Cuba e da propia marcha do país de Cuba como ente político de seu. Non? Entón, eu, a falta de poder facer o mesmo coa obra de Lesta Meis e de Blanco Torres en profundidade, fixen para este relatorio unha cala na articulística de Antón Villarponte, vendo a pegada que Cuba deixou nel unha vez que el regresa a Galicia e se converte, diríamos, nun dos líderes deste novo movimento. Non? Que dixo, que atención lle prestou Antón Villarponte a Cuba, ás cousas de Cuba, ás cousas da colonia galega de Cuba, no período, diríamos, de regreso e ata a súa morte en 1936. E teño que confesarvos que ao repasar, porque este material pois, tiño desde a época en que realicei a tese con Elías Torres sobre Antón, falo do ano 2002-2003, xa choveu, pois quedei outra vez sorprendido, non? Aquelo de que volves ás cousas e descubres sempre algo novo, que dicía Vicente Risco, al andar toda e nunca a darás coñecido. Bueno, pois coa documentación do xornalista Antón Villarponte pasa algo semellante. E é que na obra de Antón, na obra xornalística de Antón Villarponte desde 1912 en adiante, hai, por exemplo, e vou nos enumerar simplemente, despois se hai ocasión no coloquio profundizamos máis. Proclamas de antiimperialismo que non teñen nada que desmerecer as proclamas antiimperialistas dun James Connolly irlandés, ou as do seu propio irmán Ramón na Doutrina Nacionalista que publica no ano 1921. Análises da política da doutrina Monroe, da emenda Platt, da política de Roosevelt, da política de Wilson, da ditadura de Machado, do significado esperanzador que tuvo no seu momento o acceso ao poder de Enrique Varona en Cuba. Hai tamén unha atención bastante intensa por parte de Antón a libros que tratasen sobre a cuestión cubana, sobre a evolución de Cuba, libros como de Luis Araquistain, libros do catedrático cubano Fernando Ortiz, libros de Santolavenia, toda unha serie, diríamos, de referencias intelectuais, reflexivas sobre Cuba, o papel de Cuba, o papel dos Estados Unidos, a inxerencia dos Estados Unidos na vida interna de Cuba, os intentos de cubanización do traballo con leis, non, como a lei Lombard, etc. Todo iso está na articulística de Antón. E está esperando seguramente unha análise demorada que nos permita constatar que a pegada de Cuba nas Irmandades da Fala, como di o título do relatorio, foi alén do estritamente organizativo dentro das Irmandades e constituiu un leitmotiv, non? Constante na prensa galega e nos articulistas, diríamos, vinculados ás Irmandades. Co cal aí se tuvo que producir necesariamente un feedback, unha ida e volta, entre eses lectores galaico-cubanos da prensa que chegaba desde a Península a Habana e entre os lectores galegos da prensa que viña de Cuba, da colonia galega, aquí. Un feedback que está, diríamos, aínda que eu por explorar ou polo menos por sistematizar. En ese sentido, quero acabar contándovos ou contándolles que Antón Villarponte exerceu un posto privilexiado, creo eu, nese sentido, de correspondente na Península Ibérica para dúas cabeceiras cubanas moi relevantes, moi importantes, de moita difusión, como foron o Diario de la Marina, da Habana, e la Correspondencia de Cienfuegos. Antón foi correspondente de la Correspondencia de Cienfuegos ata o ano 26 e foi correspondente do Diario de la Marina ata 1929. A aparición de Antón públicamente como un dos impulsores dese partido que se chamou Organización Republicana Galega Autónoma, a orga de Casares Quiroga, logo,
provocou o seu despedimento como correspondente do Diario de la Marina, que nese momento relevara o seu factotum, a figura fundacional case, que é Nicolás Rivero, o asturiano Nicolás Rivero, por un dos seus fillos, José Ignacio Pepín Rivero, que foi fascista, foi filo franquista e foi fascista. E non podía consentir que no periódico da súa propiedade Antón Villar Ponte fixese, diríamos, laudatios das propagandas republicanas que estaban avalando a árbore da que vai caer o froito da Segunda República. Cando Antón é despedido do xornal do Diario da Marina como correspondente, Antón fai unha reflexión sobre o injusto trato que esta empresa xornalística comete con el, pero fai sobre todo unha reflexión sobre o dereitismo que caracteriza o director que o expulsa e que caracteriza xa unha parte da opinión pública na propia Galicia, na propia España, diríamos, da alborada republicana, e que vai desembocar, como sabemos, tráxicamente despois no alzamiento, no 36. E entonces Antón vai dedicar bastantes dos seus artigos a desmitificar, a burlarse incluso con sarcasmo, con ironía, dous dos esteos nos que descansou, por decirlo así, o españolismo dentro da colonia galega emigrada. Un foi o ideal, a idea de la raza hispanoamericana, a celebración do 12 de outubro, o hispanoamericanismo, etc. E escribe cousas tan poderosas, creo, ideolóxicamente, tan lúcidas como esta. Falando de a raza hispanoamericana, Antón replica, Este é un artigo en el noroeste. El alma americana hay que buscarla, a ser posible, en las gotas de sangre india que tienen supervivencia en el curso pentasecular de los cruces de gentes de diversos pueblos y en los reflejos de esa alma en el sentimiento tradicional de los adaptados al medio ambiente del Nuevo Mundo. Los autóctonos americanos no tenían comunidad alguna con España. Casi en los 5 siglos de vida americana, conocida por Europa, no pudo haber otra cosa que anhelos de liberación, muchas veces traducidos en hechos violentos contra la soberanía española. Hoy los pueblos del Nuevo Mundo, en plena infancia constituyente, apenas se relacionan aún entre sí. Ni España como unidad tiene un alma propia, ni ellos tampoco. Para que pudiera darse esa raza, tendría que haber, entre otras cosas, que se sobreentienden, una cultura española que fuese además común a todos los pueblos de la península. Como construcción mental, la raza hispanoamericana acaso puede concebirse para fortuna de los discursiadores de alegoría y símbolo. A la luz de la geografía moderna, dicha raza es un tópico hueco. E remato, se o atopo, con un párrafo moi simpático onde Antón se burla dos intentos reiterados, creo que tamén foron explicados aquí neste simposio, de conversión de Cristóbal Colón nun galego de pro, a van la letra. Os traballos de Prudencio Otero, de Ramón Marcote, de Celso de la Riega, de Riguera Montero e tantos outros sobre a españolidade de Colón e incluso sobre a galeguidade de Colón. E Antón Villar Ponte, con moita ironía, con moita retranca, contestoulle nun artigo publicado na prensa viguesa, en El Pueblo Gallego, isto, e remato. Esto de empeñarnos en hacer a Colón gallego a fortiori, tantos años después de su muerte, cuando él no quiso serlo en vida y caso de que lo fuera, trató bastante bien de disimularlo, se nos antoja un poco humorístico. Porque después de despejada la incógnita de la oriendez de don Cristóbal, aún nos queda otro gran problema a resolver, el de si el famoso huevo de Colón ha sido puesto o no por gallina gallega y si el gallo que fecundó esa gallina era un gallo enxebre o no. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, profesor Insua. Como imos un pouco xustiños de tempo, pedirei ao profesor Carlos Pasos que ocupe, por favor, a tribuna. Moi ben.